A Consellería de Sanidade incluiu o pasado fin de semana a Ribadumia, Meis e Meaño nos concellos con restriccións sanitarias. Unha medida que supón a limitación da mobilidade dos veciños destes concellos únicamente entre os tres municipios. Nos primeiros días, os concellos non detectaron ningunha incidencia. Pois as temos que respaldar sobre todo porque, bueno, o que temos é que entre todos é baixar este número, baixar este índice de casos, porque, bueno, pois é necesario para todo o Concello de Ribadumia e tamén para toda a comarca do Salnés. Esta semana imos a ter videoconferencias, as persoas, bueno, os concellos que estamos en restriccións, imos a ter unha videoconferencia e a partir de aí, en función da evolución dos parámetros de infectados, pois que iban a tomar unha decisión. E todo vai a depender de como evoluciona a situación. Na actualidade, Ribadumia baixou os 72 casos, Meis os 26 e Meaño os 21. Os alcaldes e alcaldesas piden á veciñanza que aumente as precaucións. Creo que hai que apelar á tranquilidade, á normalidade, sí é certo que hai que ter esa tensión, digamos, entre toda a veciñanza para poder vencer este coronavirus, aplicando as medidas que todos sabemos. É responsabilidade tanto individual como colectivo. Fagamos todos ahora un esforzo para que dé os seus frutos e logo que poidamos xa abrir. E aconsellar e pedirlle aos veciños e veciñas de Meis que cumplan máis se cabe estrictamente as medidas hixiénico-sanitarias que se nos recomendan. Os rexedores lamentan especialmente que estas medidas supoñan o peche da hostalería. Hostelería máis todo o que vincula a hostelería, que pode ser pescados, mariscos, carnes, viños, puestos laborales e o pequeno comercio. Quizás son os sectores máis perxudicados. Ainda que con limitacións a hostelería estaba funcionando e agora pois ter que adoptar esta medida en estas datas que ademais son unhas datas boas para ese sector, a verdade que nos preocupa bastante. Nos está perxudicando en materia sobre todo de hostelería, tamén de tendas, tamén de comercio, pero bueno, é unha situación difícil que dentro do Concello nas medidas das nosas posibilidades pois trataremos de axudarlles. No resto dos concellos da comarca, a xornada deixa uns datos alentadores. Aínda que Vilagarcía e Grove manteñen as mesmas cifras de contaxios con 81 e 46 respectivamente, Vilanova baixa os 23, Sanxenxo os 91 e Cambados os 66.